o novo nome da corporación en breve, comisión na que demos un paso máis no proceso de elección da persoa que ocupará a dirección xeral da entidade. En concreto, coa designación da única candidata que se presentou a este proceso a proposta do Grupo Popular, María Concepción Pombo Romero. Unha profesional que consideramos cumpre escrupulosamente todos os requisitos que figuran na lei para a persoa que opte a ocupar este posto. Formación acreditada, xa que é licenciada en Ciencias de Información pola Universidade de Santiago, coñecementos e competencias profesionais acreditadas logo de máis de 20 anos de trayectoria profesional en medios públicos e privados, prestixio recoñecido, xa que leva 8 anos como directora de Área de Información e Documentación da Corporación de Radio e Televisión de Galicia, ademais de impulsar o proceso de digitalización da corporación, compromiso coa promoción da cultura e a lingua galega a través do impulso de programas, como digo cho eu, Apuntamento Lusófono ou Bota e Azucre, e experiencia en xestión empresarial no ámbito da comunicación audiovisual e do goberno corporativo logo de tantos anos de un magnífico exercicio profesional a fronte do grupo de traballadores da CRTVG. Méritos aos que podemos engadir a súa demostrada independencia e neutralidade a pesar das fortes presións políticas e sindicais que viu padecendo por parte de sectores internos da CRTVG contrarios á súa forma de traballar e tamén á súa forma de trasladar a todos os galegos unha información veraz e obxectiva. Dende o Grupo Popular amosamos dende o primeiro momento a nosa mellor intención para consensuar con todos os grupos políticos o perfil idóneo da persoa que debería asumir a dirección xeral da nova Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia. Pero, a pesar de compartir tanto co Bloque Nacionalista Galego como co PSDG a gran maioría dos condicionantes que puxeron en riba da mesa para escoller a persoa que se faría cargo da dirección xeral da corporación, nin nacionalistas nin socialistas foron capaces de propoñer candidato ou candidata algunha para ese posto. Diante desta situación, podemos considerar dúas posibles xustificacións a esa non presentación de candidatos por parte de nacionalistas e socialistas. A primeira, a máis sinxela, que non teñan a ninguén disposto a ocupar ese posto de tanta responsabilidade na Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia, a pesares de levar máis dunha década pedindo o cese ou a dimisión do actual director xeral do ente. Unha mostra máis do seu cinismo e falta de proxecto non xa para Galicia, senón para afrontar e propor persoas de prestixio para cubrir as posibles vacantes que poidan xurdir en organismos ou entidades públicas. A segunda posibilidade, que puido levar a que non presentaran nin nacionalistas nin socialistas ningún candidato a dirección xeral, é que estén máis cómodos na crítica que na realización de propostas viables para ben de Galicia e dos galegos. Será que os grandes e importantísimos coronéis da UPG prefiren por enriba de todo trasladar a súa negra visión da radio e televisión públicas galegas que poñer enriba da mesa posibles solucións ou propostas alternativas ás do Partido Popular, sen perder de vista, por suposto, a bicefalia que cada día se fai máis visible no seo do Bloque Nacionalista Galego e que, sen dúbida, dificultaría aínda máis o consenso para que os nacionalistas presenten un candidato único. Ou será tamén que os socialistas se llevan as forzas e posibles candidatos na súa labor de ocupación e desprestixio continuada da radio e televisión españolas, conseguindo os niveis máis baixos da audiencia de toda a súa historia e agora volcados na recuperación de prestixiosos programas como Sálvame, que tantas tardes de gloria rosa deu noutras canles privadas. Sexa polo que fora, é lamentable que tanto nacionalistas como socialistas decidiran votarse fora deste procedimento para elixir a nova dirección xeral dos medios públicos galegos, amosando unha vez máis que carecen dun proxecto definido e viable para esta nova corporación que tanto ten que facer por un sector como é o audiovisual galego, que ano tras ano se sitúa como un dos referentes a nivel nacional e europeo, gañando premios e recoñecementos nos máis diversos certames nacionais e internacionais. Pero claro, é moito máis cómodo centrarnos na crítica a todo o que se emita dende a radio e a televisión públicas galegas. Pero iso sí,
tapando todo o posible o que se fai noutras televisións ou radios que dependen directamente de gobernos de esquerdas e que día tras día perden espectadores, prestixio ou intes pola súa deriva sensacionalista e terxiversadora da realidade na que vivimos a inmensa maioría dos cidadáns. O proceso para a elección da futura directora xeral da Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia continuará agora conforme se recolle na lei e no regulamento deste Parlamento galego. E deste xeito, a mesa da Comisión vende a acordar a convocatoria dunha nova sesión para o vindeiro mércores 21 de maio, no que a candidata a Dirección Xeral comparecerá para que poidamos examinar a súa idoneidade para o cargo. Unha vez cumprido este trámite, a candidata quedará pendente da súa elección no pleno, ben por unha maioría de 2/3 nunha primeira votación, por unha maioría de 3/5 nunha segunda votación noutro pleno e, finalmente, no caso de non chegar a acadar eses apoios, procederase a unha nova votación na que a elección se realizaría por maioría absoluta nun terceiro pleno. Antes de poñerme a disposición para atender preguntas que queirades facer, quixera tamén desexarvos un magnífico Día das Letras Galegas. Un día que podedes disfrutar aproveitando para ler un bo libro en galego ou para escoitar algúns dos moitos grupos de cantareiras que felizmente existen por toda Galicia. Un Día das Letras Galegas que celebramos nun momento que creo especial para o futuro de galego, xa que, como sabedes, está aberto un proceso para a formalización dun gran pacto pola lingua e para a renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística. Lamentamos que neste proceso, como en todo o que ten que ver co futuro de Galicia e que poida supoñer algún beneficio para o conxunto dos galegos, o Bloque Nacionalista Galego decidirá votarse fora de xeito unilateral, chegando incluso a tentar boicotear a primeira das reunións celebradas nese pacto pola lingua e incitando aos presentes a abandonar ese proxecto. Felizmente, o éxito dese boicot traduciuse no abandono das dúas únicas persoas que promovían esta acción, como se confirmou posteriormente, moi relacionadas co círculo íntimo, intimísimo, de cercanía ao BNG e ás súas habituais organizacións satélites. Estamos a falar dun pacto no que están a participar máis de 130 expertos representando as máis diferentes entidades, institucións e organismos relacionados coa nosa lingua que traballan con total liberdade facendo as súas achegas para que o galego teña un futuro firme e de expansión, que é o que todos desexamos. Pero, insisto, o Bloque Nacionalista Galego e as súas organizacións satélites decidiron botarse fora voluntariamente dese gran pacto pola lingua porque as súas preferencias, alá onde están máis cómodos, son detrás dunha pancarta como veñen facendo dende fai moitísimos anos cada 17 de maio, e ao tempo boicotear calquera procedimento que supoña consensuar medidas para impulsar o uso do galego entre a nosa sociedade. Porque se creen os amos e señores de todo o que ten relación coa nosa lingua, creo que non me cansarei de decir que están nese ámbito totalmente equivocados. O galego é propiedade de todos os galegos e forma parte sustancial do patrimonio da sociedade galega. Debemos amosar o noso orgullo porque o galego sexa o idioma cos niveis de competencia máis elevados entre todas as linguas cooficiais existentes en España, pero sendo tamén conscientes da necesidade de impulsar o seu uso, o seu prestixio, para que o que é fundamental avanzar na elaboración dese gran pacto pola lingua. O BNG e as súas organizacións satélites continuarán tendo as portas abertas en todo momento, sempre que a súa participación sexa de boa fe e para traballar conxuntamente en beneficio da nosa lingua. Pero, lamentablemente, o que estamos a comprobar é que dirixen todas as súas forzas a intentar impoñer a súa doutrina respecto da nosa lingua, pero sempre fora do foro que está a traballar polo futuro do galego. Eu lles pediría que deixaran a pancarta, que volvesen ao rego e que se sumasen a traballar todos xuntos polo futuro dunha lingua que nos pertence a todos e que entre todos debemos garantir a súa expansión e mantemento. E remato xa, pero se me permiten, o vou facer solicitando unha rectificación ao viceportavoz do Bloque Nacionalista Galego.
Un viceportavoz que foi capaz de denunciar a bombo e prato nunha rolda de prensa que a Xunta non facilitara toda a documentación que solicitaran os nacionalistas respecto da aprobación da declaración de impacto ambiental para o proxecto de Altri en Palas de Rei. Ao día seguinte, esa rolda de prensa solicitou a retirada desa solicitude de documentación. Eu creo que debeuse deber a que revisou ben os papéis que xa lle tiña enviado á Consellería, porque entre eles xa figuraban todos, absolutamente todos, os documentos que un día antes aseguraba que non lle fixeran chegar. Por lo tanto, lle pido, señor Bará, un pouco de responsabilidade, un pouco menos de demagoxia, un moito menos de terxiversación en todo o que ten que ver co proxecto de Altri. Porque, unha vez máis, queda acreditado que a Xunta non ten nada que esconder e que está traballando con total transparencia, facilitando toda a información que se solicita por parte dos grupos da oposición que, lamentablemente, están máis preocupados por votar abaixo este proxecto e incluso chegando a mentira e a difamación con tal de sacar algún rédito político e dar un argumento máis, aínda que sexa falso, a todas esas organizacións que están traballando contra este proxecto empresarial. O señor Bará fixe unha afirmación falsa en público e debería facer a súa rectificación en público. Me parece que é unha petición razoable que debería ser atendida polo viceportavoz do Bloque Nacionalista Galego nesta Cámara. E pola miña parte, máis nada, poñerme a vosa disposición por si queredes formular algunha pregunta ou necesitades algunha aclaración. Nada? Perfecto. Pois, moitísimas gracias e nos vemos nas seguintes citas.